Boas estresadas, voltamos outra vez máis con unha galega con historia. Nesta ocasión, imos viaxar a Outes, quedará por aquí un mapiña. En concreto, o ano 1810, o ano no que naceu a protagonista da nosa historia. Falamos de Nicolasa Añón, filla de labregos, o cal sería despois o seu oficio. Tamén podemos decir que é coñecida por ser a irmán de Francisco Añón, un dos precursores do Rexurdimento. A súa vida desenvolveuse alrededor das tarefas na terra e as tarefas domésticas. Ademais, como case todas as mulleres daquela época, era analfabeta, ou como din as persoas maiores, non tivo escola. Ah, pero olvidábaseme, tamén era poeta. Podemos poñerlle moitos adxetivos, podemos chamarlle poeta de memoria, poeta oral ou poeta popular. De memoria, porque como era analfabeta non podía escribilos, tiña os seus poemas na súa memoria. Oral, porque evidentemente, se non os podía escribir, expresábaos. E popular, porque ao ser analfabeta, empregaba a linguaxe do pobo. Foi unha das grandes olvidadas do Rexurdimento galego. No 1885, Jacobo Lema Fernández escribe os versos de Nicolasa, os versos que ten na súa memoria, porque, como ben dixemos, é analfabeta. E o resultado vai ser un libriño pequeno. En 1886, é dicir, un ano despois, foi entrevistada por Lisardo Rodríguez Barreiro, dando como resultado a reportaxe La hermana de Añón. Nela, hai dúas composicións que foron recitadas de memoria, serán os dous versos máis coñecidos de Nicolasa. Eran un romance adicado ao rei Afonso XII e unha elexía adicada ao seu irmán, Francisco Añón, que dicía: Quen me dera ir a Madrid a chorar no Campo Santo, a rezar por meu irmán na cova onde o guindaron. Incluso ela mesma minusvaloraba súas capacidades, chegándolle a decir a Lisardo: Señor, non llevaren nada, porque eu maxino xa só, como a quen non quera cousa, mentras degullo no millo ou acomerando as vacas. Só un ano despois, no ano 1887, Nicolasa falece. No ano 2004, máis de 100 anos despois do seu falecemento, durante unha exposición adicada ao seu irmán Francisco Añón, deixaron un panel baleiro que se titulaba Nicolasa Añón, o verso apagado, como maneira de reivindicar a súa invisibilidade. Pero non é ata 2012 cando se descobre o libriño escrito por Jacobo Lema Fernández, dando lugar á publicación destes versos no ano 2014 co título A poesía de Nicolasa Añón, presentada na Casa Cultural de Serra de Outes. E ata aquí a historia dunha muller que, a pesar de ser analfabeta, demostrou a capacidade de crear versos e guardalos na súa memoria ata que alguén decidiu escoitala. Esperamos que aprendesedes moito e vémonos para a próxima. Chao!